de Galiza, recorte privatiza. A Xunta de Galiza, recorte privatiza. Si é que o continuismo na política do Partido Popular no que respecta aos recortes do profesorado se mantén tamén este curso e provoca que se dispare o número de docentes galegos que teñen que impartir materias das que non teñen a especialidade. Atopámonos con auténticas aberracións como profesorado de ámbitos lingüísticos que teñen que impartir materias propias do ámbito científico e viceversa. Encontrámonos con que hai moito profesorado que teñen que impartir ámbitos propios da formación profesional básica cando non teñen legalmente atribución docente para facelo, e o que vemos é tamén como se dispara o profesorado que é itinerante, especialmente no que é a orientación en ensino primario. Facemos especial fincapé en como a provisionalidade, a inestabilidade nos postos de traballo se disparou dende a chegada ao goberno de Núñez Feijóo. Hai un incremento terrible do profesorado interino. Hoxendía, o 60% do profesorado que cambia cada ano de destino é interino. Hai que pensar que cando Núñez Feijóo chega ao goberno, a porcentaxe de profesorado interino chegaba aproximadamente ao 5% e hoxe supera o 13%. Hai unha intención moi clara por parte da Consellería de seguir potenciando que o profesorado non teña destino definitivo, que sigan expectativa. Algúns levan máis de 10 anos sendo funcionarios de carreira, outros seguen sendo interinos despois de moitos anos sin que se convoquen oposicións das súas especialidades, porque esa provisionalidade, esa inestabilidade nos postos de traballo axuda a Consellería a precisamente provocar que cada vez haxa máis profesorado con materias afins e que, polo tanto, xogue con eses destinos, encontrándonos, como vos decía, con esta situación que hai que poñer remedio canto antes.